Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, estamos na Radio Galega, estamos xa rematando o mes de setembro, xe día 28 de setembro, por se algún pensa que aínda é 27. Pois non, 27 foi hai uns minutos, pero xa é 28. 28 de setembro, que un día, pois, como outro calquera, non? A min dame igual, por exemplo, 28 de setembro que o 15 de maio. A min, personalmente, hai outra xente que non. Eu respeto, porque respetamos sempre, non compartimos, pero que sí, hoxe é inapelable, é que por fin é luns. Sí, señor. Bravo Luns. Sí, señor. Lelandí. E lembramos que temos unha enquisa en Twitter antes de que comecemos, que lle quedan, canto lle queda? Pois creo que poucos minutos, porque remata concretamente a unha. Estamos pedindo a colaboración dos nosos ointes que entren en @comoquenonradio no noso Twitter e que voten, por favor, pola mellor interpretación nunha película do pelo de Nicolas Cage. Temos 4 opcións. Unha delas é a película Con Air, Convictos do Aire. A segunda é Feitizo de Lúa, que propuxo con ese rubio platino a nosa convidada Marta Doviro. Que tal, Marta? Como estamos? Buen vida. Hola, boas noites. Viches como cambiamos esta T4, cambiamos a dinámica, agora presentamos ao convidado xa directamente, isto é un sin Dios, concretamente. Sí. Benvida, gracias por estar connosco, última semana que está connosco, non pasa nada. Bueno, teño que marchar xa daqui do sofá. Aparte xa tiña Xa tiña aquí o sitio, como Homer, non sabes? Que queda a marca. Formou familia, tivo varios fillos, mesmo xa se chegaron a licenciar en certas universidades, pero tes que marchar, como dicía... Teñome que independizar xa do como que non. Non pasa nada. Bueno, pero sempre terás as nosas portas e sofás abertos para cando queiras volver. Dicía que tamén temos outra opción, que é a que dixo Fernando RQR de Nicolas Cage, que era concretamente, xa me esquecín, Superman de Tim Burton. O Superman de Tim Inédita. Burton. A inédita, porque sí que apareceu co caracolillo ese no pelo, tipo Conchita Piquer. E a última, que a min pareceme, porque a dixen eu, a máis impresionante, Family Man, nun papel un tanto conservador, seica do pelo de Nicolas Cage, pero que a min prestoume a súa interpretación. A min Nicolas Cage como actor non me gusta nada, pero o seu pelo, cuidado, aí son outras palabras. E disto falará connosco dentro dun sintres Fran Rodríguez, que por se alguén ten dúbidas dará pois as súas indicacións por se alguén quere votar pois con máis coñecemento de causa. Claro. E tamén vou dicir que hoxe, sendo 28 de novembro, en 1814, en Londres, o xornal The Times converteuse no primeiro do mundo en imprimirse cunha máquina de vapor. Esta é a efeméride que deixamos aquí porque somos así. Non sei se quere engadir algo máis. Alejandro Martínez, Pidi. Gister. Que cousas me din. Sí, estás con barba de novo agora. Sí, como a semana pasada, non me afeitei, porque son aí. Sí, non, xa é que notei che algo distinto o primeiro programa, que volviches outra vez ao mundo da barba, que abandonaches no confinamento e que agora decidiches... Porque cerrou a miña barbería de referencia, entonces non... Ah, vale, que barbería de referencia Shave tes? the Sailor. Shave the Sailor, amigos, ou como que non, Sailor. os que mandamos un forte aplauso, son a única perruquería que eu coñeza que cortou o pelo a dúas persoas distintas en 2 finais de tempada distintos. E porque este ano pasado cadrou como cadrou, que se non tiñámolo aquí facéndolle as ingles brasileñas a alguén, a Pepe Capelán, por exemplo, que me viñan moi ben para un este peinado verano. vintage a Pepe Capelán pode quedarlle moi ben. Sí. Pin-up. Pin-up, sí, señor. Sí. Bueno, algo que engadir a esta xa me esquecín da efeméride. O mellor podemos deixalo así, se queres incidir. Bueno, é que o que me impresiona é que cunha locomotora que poidan imprimir un... A sección de Pini, amigos. Bravo, Pini, grande. Grande, Pini. Chuchu, o xeito de rematar o comentario de hoxe, que
temos que dicir que hoxe temos a sorte de contar de novo con Marta do Viro, teremos a música dos enormes Trío de Jack e ademais teremos tamén, como non, a Fran Rodríguez facendo ruido porque non lle a ver, así, agora sí, que estaba poñéndose os cascos. Perdón. Fran Rodríguez que ten a ver, estes fatal. Agora estás moi ben. Perdón. Digo que tiñemos os grandísimos Trío de Jack e ademais temos tamén a nova sección de Fran Rodríguez, a Pepe Capelán, a Fernando RQR, todo o equipo completo, equipo Comansi, porque comeza o... ¿Cómo que no? Bueno, pois imos comezamos lembramos que con Marta do Viro díxonos que quería, bueno, que imos cumprir os seus soños. Nos dixémoslle que xa que tivo a xentileza de acompañarnos 3 semanas, non 2, 3 semanas, que imos cumprir os soños de Marta do Viro. E por se alguén non escoitou o programa da semana pasada, que dixeches que querías facer? Quería facer de Uma Thurman en Kill Bill 1 ou 2. Un ou dous, dache igual. Bueno, temos, agora sí, que xa che temos escollida unha estrea concreta, non é moi longa, que ademais vas ter a sorte de interpretar con Fernando RQR. Bueno, que honra, que honra. Bueno, cuidado. Cuidado. Que ademais, non, espera, Reguerra, despois falamos, quería xa falar, pero espera un momentiño, espera. Vai interpretar porque como é Xapón, el dalle así as artes marciais, pois, claro, entón... Non será un combate. No, porque un combate pola radio para facer diálogo era complicado. Entón, non, hai unha escena... Non trouxen a katana, nin nada. Ai, pois por aí vai a cousa. Que me dis? Por aí vai a cousa, por katanas. Pero disto falaremos máis adiante. Agora queremos darlle a benvida oficialmente ao, como que non, ao noso convidado, director de contidos. Creo que non sei se podemos, non sei se temos imaxe de Fran Rodríguez. Imos poñer a gravar, Pini, a vosa cámara, porque non sei se temos imaxe. Agora sí que está. Agora sí, estades, non? Estades aí, bueno, non, vese mal, non sei moi ben que ocorre con esa cámara. O boicot. Hai un boicot clarísimo, de todos os xeitos. Non pasa nada Cando porque... non é a cámara é o micro, cando non é o micro é a cámara, bueno. En fin, é igual. Boicot. Non vos preocupedes porque Boicot. temos connosco de novo, no, como que non, a Fran Rodríguez, poña sintonía. Bravo. Aí estamos. Fran Rodríguez, que se vedes agora mesmo a pinta que ten no vídeo podcast, tal e como está bueno, vedes no vídeo podcast, non? É tal cual Pepe Navarro nas súas épocas. É así? Que entre la veneno, que entre, que salga. El brigader Pepis, entra, vete, non me gusta, fuera. Bueno, contanos, queremos escoitar a proposta da semana pasada, que a xente está votando cal é a mellor interpretación do pelo de Nicolas Cage. Adiante, Fran Rodríguez. Pois nada, a cousa está reñida. Eu quero recordarvos que na vida a actuación ten moitos palos, pero o palo capilar, que é o que practica Nicolas Cage, non é un arte sinxela. Entón, pensadeo ben, porque hai moitos papéis desde Bangkok Dangerous ata pasando por Con Air Convictos do Aire, Family Man, tamén referida aquí, como se chamaba outra, Luz de Feitizo de Lúa. Bueno, pois é un pelo con moito matiz, non? Con moita capacidade de transmitir emocións, situacións de perigo, cambia de tonalidade según tamén o estilo, o xénero de película. Así que pensadeo ben, aínda tedes tempo ata unha, logo xa plantexaremos outra pregunta, non?
tamén penso que pode abrir certo debate. Non vou adiantar nada, pero ten que ver cunha famosísima serie de televisión española coa que todos crecimos, menos Marta do Viro, que todavía nin nacera, penso, vamos. Claro, que xa estades con cousas de xente de 40 para arriba. De Millennials. Xa estamos. Millennials, belloucos, vamos. Sí, belloucos. Pero, por que querías, non sei, o mellor imagínate que hai xente que está na Sí. casa, perdoa, que Sí. tiven que ausentarme un momento Sí. para colocarse unha cámara. Sí. Digo que imagínate que hai xente que está na casa e está dubidando cal é a mellor interpretación do pelo de Nicolas Cage. Para darlles un pouco de datos, segundo a túa sabiduría, que é moita, para ti, cal é o momento álxido da carreira do pelo de Nicolas Cage? Se hai algún momento que o mellor ti consideras mellor, máis brillante? A ver, eu penso que cando mellor está o pelo de Nicolas Cage en Asasinato en 8 milímetros, no momento no que está mirando a pantalla de cine, unha escena moi coñecida, na que Nicolas Cage, bueno, o pelo de Nicolas Cage falle morder o puño a Nicolas Cage para pois transmitir rabia, non? Ese momento, ese matiz capilar que ten nesa escena é absolutamente impresionante. Para min é a mellor interpretación do cabelo de Nicolas Cage, sen dúbida. Sí. Bueno, entón non lle serve isto para absolutamente nada para a xente que vota, porque as opcións son as que son. Bueno, pois veña, vou a inclinarme, a ver, en Conner, Convictos do Aire, interpreta o pelo de Nicolas Cage, interpreta a un action hero. É un papel, pois, o típico papel de action hero, engrasado, cun pelo encaracolado, por así dicilo, que reflexa un pouco a complexidade da personaxe. Unha película de Michael Bay, xa sabemos como son as películas de Michael Bay, moi complexas. Sí, son complexas, sí. Moi complexas. En Feitizo de Lúa vemos unha interpretación moi romántica por parte dunha comedia romántica por parte do pelo de Nicolas Cage, pois moi ao estilo Meg Ryan, se queredes, a súa interpretación. En Superman, a película non estreada de Superman, a interpretación de Nicolas tamén é moi arriscada porque un pelo longo leva como o que se chamaban antigamente mullets, O ¿no? muleto, o muletillo, sí. O muletillo en hortera. México triunfou nos 80 e 90. Efectivamente, e cal me quedaba? Feitizo de Lúa. No, Feitizo de Lúa xa está dita. Conner, Family Man. Family Man, que é un papel conservador no que él interpreta a un pai de familia, pois aí o pelo de Nicolas Cage vive unha situación medio rara, medio estrana, que obliga ao pelo a replantearse a súa frondosidade, o sea, bueno, todo este xa sabemos, Eu teño unha pregunta como experto do pelo de Nicolas Cage. É verdade que en Face Off interpreta os dous cabelos, o seu e o de É verdade, e aparte é como cando Eddie Murphy fai de todos os papéis. E aparte, que está moi ben apuntado, porque aparte o pelo de Nicolas Cage tuvo que acortarse varios centímetros, cousa que é moi complicada. Xa sabemos que Robert De Niro en Toro Salvaxe engordou moitísimo e o pelo de Nicolas Cage aquí tivo que encoller. É fantástica esa película porque aparte bueno, é un pouco o teatro do kabuki, non? Face Off é un pouco dirixida por John Woo, pois é un pouco kabuki, actores en estado de gracia, moi comedidos, que non exaxeran nada o seu papel. Moi recomendable, sen dúbida. Sí. Bueno, logo cando vaya a ver a xente Face Off, por favor que se quede só coa interpretación do pelo de Nicolas Cage, porque mellor logo o resto mellor non coincide con todo o que acaba de contar Fran Rodríguez. Digo porque hai xente que mellor o toma moi en serio e dixeron na radio que hai que ver Face Off porque estaba moi ben o pelo de Nicolas Cage. E logo, claro, sí, o cabelo estaba ben, non? Así no, todo proteína. Para ver, un papel rudo, pero bueno, quero dicir, o sea... Sen dúbida. Pois, home, eu creo que a votación vai estar... Ademais, unha cousa, nesa película enfréntase o pelo de John Travolta, que tamén é ten unhas capacidades interpretativas
pero o pelo de John Travolta co paso do tempo foi perdendo forza na súa interpretación. Poderíamos porque estar quizáis ante os Al Pacino e Robert De Niro da interpretación capilar. Sen dúbida. Había que facer un hit só cos pelos de John Travolta e Nicolas Cage para enfrontalos nunha soa estela. Eu creo que sí. Bueno, pois nada, votade, está moi complicada a cousa. Estamos buscando a mellor interpretación segundo as opcións que dimos aquí no como que non a pasada semana, que seguro que se tiveramos que dar máis despois de escoitar o comentario de Fran, o mellor cambiaban as opcións, porque a mí en Face Off pareceme xa, a mí gustoume en Family Man, pero cuidado, es que o de Face Off está gañándome en ese Sí, sitio. porque en Face Off incluso é capaz de alisar o cabelo. O sea, xa é un nivel de interpretación alucinante. Pasa de rizo a liso, que eso, onde se viu? Home, cuidado. Bueno, agora está últimamente o Axente Z está tirando moito do liso ao rizo de novo, Sí, volve a permanente. Non me digades, non me preguntedes por que o sei, pero sei que volve a permanente. Bueno. E nos rapaces tamén, non solamente porque un podía pensar que era un eido exclusivo das rapazas. Non, volve a permanente nos rapaces. Impresionante, amigos, pero isto é un dato que dou como servizo público estando na radio galega, que somos. Eu ainda teño a esperanza de que Nicolas interprete, Nicolas. Vale. Quero dicir, o pelo de Nicolas gustaríame velo interpretando a un afroamericano, que creo que é algo que todavía non tocou e debería. Bueno, aí o mellor a permanente claro, a permanente pode facerlle un bo favor, logo aplicarlle sosa cáustica como en Malcolm X, tendo cuidado de non queimar a cabeza. Lembrade que houve unha época que os afroamericanos, por culpa de toda a presión que tiñan, usaban sosa cáustica para alisar o cabelo. Isto é real, Sí, pero por todo O gran caso foi Tina Turner, que queimou a cabeza. sí. Bueno, de Tina Turner habería que falar en algún momento, porque aí está Mad Max, la cúpula del trueno, que cuidado, iso merece mención aparte. Tina Turner cantos anos ten agora? 400? Agora mesmo non sei, non lleven o seu DNI sueco, porque sabedes que Tina Turner é ou sueca ou suiza. Non me lembro, sempre teño non sei se é unha sueca, Tina Turner, imagínate, Tina Turner, que eu imagínome Sueca. Sí, imagínome porque terá un criado, Tina Turner, porque xa é maior, que fale como José Luis López Vázquez, sería maravilloso. Un servidor, como era aquela frase maravillosa de un servidor, un siervo, un esclavo, amigo, un siervo, un esclavo. A mí a miña favorita era unha película que facía con Lola Flores, que se chamaba Una señora estupenda, en la que él nunha discoteca, bailando moi acalorado, dicía a Lola Flores: "Es usted una señora estupenda". Que é unha cousa fantástica, de verdade. Un servidor, un amigo, un esclavo. Eso me lembro perfectamente. Bueno, Fran Rodríguez, para rematar a túa sección, tiña unha saída. Ponlle, porque xa que estamos, que pode empeorar a interpretación do pelo de Nicolas Cage? Nada. Pois isto. Como Nicolas Cage en Live en Las Vegas, veo caer la nieve en la hierba, un Robinson en una isla desierta. Pois iso, aí está. O Robinson na illa deserta de Amaral. Grazas, Pini, por este momentiño de lembranza. Grazas, Fran Rodríguez. Non encaixaba, como pelo de Nicolas Cage. Era complicado. Iso que querían facer, pero non lles entraba. Por iso. Imos... E o do gorro de Amaral non lle pareciu gracia cantar ya o pelo, non, polo que sexa. O sea, que estamos de coña, non? Batalla capilar. Claro. Bueno, imos ben de tempo hoxe por primeira vez en toda esta T4, pero temos unha novidade, porque como o director de contidos, Fran Rodríguez, díxolle a Pepe Capelán que fixera seccións novas, veuse arriba, totalmente. Lembramos que temos o CCC aberto igualmente. Totalmente, o 604029957 xa temos milleiros de mensaxes de WhatsApp, de videomensaxes, de audios. A xente consulta moitas cousas e a ver aquí ir filtrando. Igual a semana que ven pois metemos algún, pero hombre, sí, siga mandando. A semana que ven metemos, non? Claro, pero que agora como vai ser todo xa máis express,
igual un día metemos dúas, sabes, para darlle un poquinho máis de vale, vidiña. vale, Máis de vidiña, máis Vale. de... Entón a xente que siga mandando. Veña. O 604-029957. Que de verdade que temos o Que WhatsApp. é de verdade, que non me Sí. cachondeo, que é o WhatsApp do programa. Que o do Tinder é de O do verdade. Tinder é de broma, tamén. no, o do Tinder é de broma, pero Vale, bueno. o do WhatsApp é de verdade. Bueno, pois temos unha nova sección de Pepe Capelán, pero como a Pepe Capelán xa lle adxudicamos a pasada semana unha sintonía para cando non estea facendo o CCC, é o momento de escoitala porque esta semana sí que a temos clara. É esta. Bueno, pois nada, en un alarde de innovación, decidimos cantar, non? Que nunca se fixo neste programa. Eu nunca o fixen tampouco. O director, pois Fran Rodríguez, o director de contidos, díxome: Pepe, por que non cantas algo? Pepe canta, dixo Dixo, che. Pepe canta, dimo. Pepe, canta. Eso é. Ben, entón eu propuxenlle ao director de contidos off the record, que se soe dicir. Xa non se me propón nada No, a mí, pero que pinta. eu entendo que isto pasou un filtro, porque bueno, no brainstorming que tivemos a semana pasada no noso cuartel xeral, no headquarters, con dirección de produción, con realización e demais, pois tivemos ali un Toda esa xente cobra tamén. Sí, claro. Logo están a xente que nos leva ás redes, que son os que temos en Silicon Valley, ali en Google. Saúdo. Pero pois pareceunos boa idea erixirme en biógrafo dos convidados. Que vos parece? En biógrafo dos Biógrafo musical, como unha especie de xoglar, cantándolle pois facendo versando vida, obra e milagres dos nosos convidados, en este caso, pois concretamente Marta Doviro. Marta, ti esperabas algo disto? Sabías algo? Isto é unha sorpresa, Ves? A ver, é que o terceiro programa xa é un pouco como unha dedicatoria para o noso ou a nosa convidada neste caso. Para sair Entre aquí facer os meus soños realidade, máis unha canción para min eu xa especial. lle dei unha pista vindo pa aquí de camiño outro día, pero non se deu conta, porque dixen, estive mirando a túa Wikipedia, pero ela non... Cuidado, pero para contar o que vou contar, calquera persoa que siga a carreira artística de Marta saberíao. Pero Marta Doviro, tes entrada na Wikipedia, Marta Doviro? Teño. É impresionante iso. Bueno. Sí. Pois nada, esta Hai xente moi aburrida. A xente que non coñeza a Marta Doviro, sí, pois que escoiten esta canción, que ademais está feita en unha rima e unha métrica perfecta, exacta, como ides poder comprobar en breves instantes, e seguramente pois será candidata aos premios Mestre Mateo a mellor interpretación musical. Esa coña que levamos dos Mestre Mateo, eu creo que temos que retomala. Eu creo que estamos a tempo de presentarnos os ondas. Home, sí. Falo sí. Estamos a tempo de presentarnos os ondas. Sí. Mira as bases aí. Cando remata? Hai que velo, porque creo que remata en outubro ou así. Mira as bases e requerre, logo disme, porque creo que vamos a empezar... A ver se non imos presentar os ondas este año. Veña. Bueno, pues arrancamos con esta oda a figura, obra e milagres de Marta Doviro, non? Pero non podemos arrancar así, porque cando alguén ven o como que non a facer unha actuación musical sobre todo tan especial, dedicada neste caso a nosa convidada, título Oda a Marta Doviro, valeche? Sí, vale, titularemos o título deixeino para o final. Bueno, non, é para presentarche como en Radio Fórmula. Un forte aplauso para Pepe Capelán. Vamos alá. Con Marta Doviro, escápame un suspiro, Doviro, porque cando me mira con eses ollazos, fáltame o respiro, Doviro, criouse en Corcubión, que é unha vila que mola un montón, e agora vive en Santiago. Eu creo que por traballo, pero tamén por amor. Ela é presentadora, pero tamén probou como actriz. Optou a 3 Mestre Mateo, e aínda que non o gañou, ela é feliz. Viaxou cunha mochila, tamén presentou o luar. Estar a carón de Galloso,
Iso sí que tocar teito na TVG e percorreu Galicia. Da sabe quen era o máis galego, acompañada de David Noia, que non era tan bo como ela, pero daba o pego. Con Marta do Viro, escápame un suspiro. Do Viro, porque cando me mira con eses ollazos faltame o respiro. Do Viro, con Marta do Viro. E tamén o seu irmán foi a taekwondo en C. Era para dar un datiño que, entende? Tamén contamos cousas que a xente non saiba, dadevos conta, non? Gustoume moitísimo ese dato final. Que xiro inesperado dos acontecementos. Gustoume moito. Pédoche, bueno, podes se queres apagar o noso amplificador para que non nos dé a murga, e podes pasarlle tamén ao micrófono a Fernando Requerre, porque leva todo este tempo de programa sen micrófono, está a pasalo francamente mal, tamén xo digo, o sea, que decir que non é unha cousa baladí. Que che pareceu, Marta? Quero darlle as gracias, moitas gracias, que me fixe moitísima ilusión. Imos pasar con RQR, que se está colocando para que a xente das súas casas no vídeo podcast. Que aquí grabamos con cámara. Claro, non estamos de colegueo aquí. Non te derás conta. No, por primeira vez innovamos esta temporada, creo que queren gravar. Entón, sabes o que pasa? Que están tan cómodos xa na casa que están como na casa. Que eu quero felicitar primeiro a Pepe pola canción, que gustoume moitísimo, e despois o equipo de decorado, porque fixo un traballo, parece unha casa de verdade, Sí, un aplauso para o equipo de decorado, por favor. Bravo. Figurinistas, a xente que sexa moi observadora, e que siga a galega, darase conta de que isto é o salón de miro de pratos combinados. Sí, é correcto. Pintado, pero ben. Demoslle aí un pouquiño. Sí, unha man de... No, deronlle. Encantoume o xénero novo da biocanción, que non é unha canción feita en condicións naturais nin con ingredientes naturais, é unha canción biográfica, quero aclarar. Iso quere dicir que o director de contidos aproba esta sección de Pepe Capelán? De momento, sí. Vale. Sí. É que agora a mí gustaríame que durante a canción Pini estivese de espaldas nese sillón e se dese a volta mentre estaba cantando e se levantara e quero a tua voz. Bueno, isto haberá que traballalo un pouco. Que imos facer? Que imos con RQR, porque ademais hoxe xa leva 2 semanas sen facer absolutamente nada. E digo eu, outros traballamos, pero... e digo eu que xa é o momento de que entre a súa sección, que non sei como se chama aínda, e xa levamos 3 semanas, e que me din dende polo pinganelo que di Pepe Capelán que é outra sintonía distinta. Tira ya, Pini. A ver. Temazo. Yeah. Voy pa'l mal, miro cual quiero. Me lo pruebo y me lo cebo. No entendieron el juego. Ya no hay trucos nuevos. La ventaja fue clave, pero no la vieron. Ya no estoy para sumar amigos nuevos. Esto sí, ¿Qué? Gústame, ¿Ves? Pégache. Sí. Está guai. Está moi RQR. Está mola, Sí, bueno. A letra igual de complicada que os teus poemas, Fer. Está mola, que está guai. Nada, tampouco. Sí. Bueno, a mí non me convence ninguna, non me convence, pero bueno, é igual. Douche meu voto positivo. Vale, temos un botiño xa. Por que volves ao gueto? Saíches do gueto, fuches moi lonxe do gueto e agora volves ao gueto. É que hai que volver sempre ao barrio. A da hood. Bueno, vai, e mira, esta semana trouxen de unha sección xa ben feita. Xa vos lo comuniquei. Un aplauso para Bravo. En tempo non era. Teño a evolución. Mira, caen as cousas ata. Teño a evolución do que o que test, que aínda non lle teño nome. Sí. Pensei test o que test que ter. Que cuidado. Moi currado. Bueno, un xoguiño de palabras, aí o deixo. Está patente en trámite, que non o colla porque pode ser meu. Eu grito moito, baixa Pini. Pero que sí que teño, sabedes que o ano pasado puntuaba en Tanganiños.
Non, bueno, chegaron... Despois a Noeliños. Chegou a correcto. puntuar en Noeliños, Noelia Rey, un abrazo. abrazo, aperta fuerte. Pero este ano non quero non porque ao final houve malos rollos, a xente picábase moito, non é que eu quero ser máis que. Entón este ano fixen como un gradiente. Non quero que ninguén sexa máis que ninguén. Eu que quero é situar a xente, digamos, nunha recta dende o VPCO ata o TikTok. E aí cada convidado vai ser... Sí, e ti eso que di que eu explico mal os concursos. No, que, o sea, esa mesma persona que ainda non empecé a explicar o concurso. Ui, Bueno, que non a cartulina. Trae material escolar, trae. Vale. Espera, que chamo o micro mentre falas. Non, doulle mal. Prefiro facelo mal. Bueno, espera que llevou. Ti chegue. No, mira unha cousa. Que rivalidade hai entre os dous, Temos, a ver. Esta é a recta de evolución. Entón temos aquí, ao principio de todo, temos en VPCO a George Michael. Mira, para que la cámara mellor que ates que eu creo aquí, a ver. Sexa, ¿no? George Michael sería VPCO, pode ser? Podería ser. Bueno. Un tipo molón de VPCO, non? Bueno. Vai máis para atrás. A ver, non máis para atrás, sino que, bueno, algún outro referente, non? Bueno, quen quere de VPCO, a ver, a quen queres poñer? A ver, cambio para a semana, se queredes. Home, pois non sei. A Mario Kempes, dixo. No, home, VPCO pois estaría quizás Brandon Walsh Brandon e Brenda ou Dylan McKay. Dylan, por favor. Dylan McKay de Sensación de Vivir. Vale, para 90 semana é o 210. referente e Truenito, que por certo, este ano todas as seccións, todo o programa vai ser moito máis arxentinófilo, poderíamos decir? Sí, podemos dicir, ainda que o digamos mal, pero podemos máis dicir filo arxentino, mellor, queda mellor. Filo arxentino, todo vai moi arxentino. Podes amosar a esta Sí, cámara claro. para que, pero por favor, para que se vexa. Sí, mira. Entón está Truenito aquí. Truenito, discazo que sacou Truenito. Entón, o test vai conxugar dúas cousas moi interesantes. Bueno, perdón, si es Truenito supoño que é un artista Truenito, musical. sí, Truenito. Claro, se falamos de artistas musicais de VPCO a TikTok, eu creo que un artista ao nivel deste Truenito que sexa de VPCO, propoño, non sei que diría o director de contidos, propoño a Jesulín. Aceptado. Vale, a mí parece. Vale, cambiamos por Jesulín. Jesulín tivo un disco homónimo. Sí. Perdón por haber sido un loco distraído. Qué bonito. Que se cito tanto como antes. Qué bonito concepto o do loco distraído. Sí. O mellor dese disco, xa que estades a falar diso, non era iso. Quizá iso que tiñera trastorno por ansiedade. Pode ser. Bueno, déficit de atención. Bueno, entón, o mellor de... No, perdón, está falando o director Calas. Digo que o mellor dese disco é que vou apuntar un dato. Era a versión de Me va de Julio Iglesias, e que eu agora convido a todos os ointes a que entren en Google e busquen Jesulín, o disco, bueno, que sacou, e que busquen nas imaxes a parte de atrás onde viñan a listaxe de cancións. Flipas. Eu Porque eran todo voto de versións. menos nesa carátula que puxera un Más Jesulín que nunca é anunciado en TV. É o único que lle voto de menos. Bueno, para ser un disco completo. O de anunciado en TV non desbotes que estivese, Cuidado que pode estar, Pero que tal un Más Jesulín que nunca? Más A Jesulín, mí gústame, pero quero facer unha pequena reflexión. Mentras todos falamos, Fernando sigue contando o tempo e segue sen facer o seu traballo. Que faga. Grazas por esa puntualidade. a primeira proba do tema este. Sí. Do test. O test a quen Ten lle vas probas. facer? A Marta Doviro. A Marta Doviro, claro que non sabía nada. Un aplauso para a miña Marta convidada, Doviro, que está connosco, Marta Doviro. Bravo, Marta Doviro. A ver. Entón, conxugamos, por un lado, as redes sociais, que é o que se leva agora, TikTok e tal, con preguntas un pouco máis para atrás. Entón, a primeira pregunta, vas precisar, tes o móvil aí contigo? Non, teño que ir por él. Bueno, vai correndo. Está preto ou está longe? Sí, Está preto. preto. Vou contando. A primeira pregunta é o teu primeiro emoticono. Vai escoitando, isto, Marta. O teu primeiro emoticono de Instagram é o estado de ánimo de Juan Pardo agora mesmo. Vale? Espérate, porque non sei se te enteraste, se está entrando Marta Doviro. Marta Doviro. Non pasa Claro, porque é como unha pregunta moi de Twitter de pon o teu primeiro emote. Pero ímonos atrás e quero irme a Juan Pardo, que non é galego, por certo, Non. Que ninguén se equivoque. No hace falta. Soy mallorquín.
Decía outro, porque era de A Mallorca. ver, cal é o teu... despois eu interpreto e doulle puntos en función diso. Pero Juan Pardo foi moi novo para a Ferrol, creo que foi. O sea, veo moi novo para Ferrol. Pero é mallorquín. Non son francés, son mallorquín. Eu de pequena era super fan de Juan Ves? Pardo. Diches como eu traio- moitísimas Eso contou o Pepe, por eso fixo o estudo. Claro, pasa que non me collí na canción. A ver, Sí, claro. Xa pa meter o de teu irmán que facía taekwondo xa. O mellor agora a requerre se che pregunto que me contes de que vallo a sección, o mellor bueno, un pouco tarde, estoulle- non? a ver, o teu primeiro mote de Insta? Mote. Emoticono. É que os rapaces agora decimos así emotes. Como Emoji. emoticono de Emoji. Instagram? O que tu Ti- post Era pa- de WhatsApp. O de WhatsApp tamén vale. Bueno, si é igualdade de WhatsApp, veña. De Ui, WhatsApp. Instagram tamén hai Qué emoticono. confuso todo, qué confuso. É que, pero No, e logo din, e logo, emoticono de WhatsApp, o primeiro que che salga. señor director de contidos, e logo A din ver que como- eu explico mal os concursos. A ver como está. O WhatsApp non é moi TikToker A ver tampouco, O meu primeiro emoticono que teño é a cara sorrinte con lágrimas así de lado. Ves, o Juan primeiro Pardo emoticono. está pasando pipa. Vale. Está pasando pipa, está importante, dache puntos por aquí, máis ou menos. Polo principio. Como? Eso que é bo ou malo? Bueno, estás como... A ver... Se por exemplo... Se te sale que Juan Pardo está morto, pois faime máis gracia, entón mándoche máis para o fundo. Pero como che salió que está contento, ao principio, por aquí, por esta zona. Vale, por esta Sabedes zona que está. dá mala sorte falar de decir o nome De Juan Pardo? No, Claro, iso é No, eso si o dis 3 veces que aparece, entón sí que é unha mala sorte de carallo, pero se o dis unha vez solo non tens pasa que ter nada. cuidado de non din que non se pode dicir Juan Pardo despois das 12 da noite nin mollalo. Isto é unha... Eu estive con Isabel Pantoja na isla e todavía estou vivo. Eso tamén é certo. A ver, Espera, o que non lle explicamos aos da radio é É o gradiente É o gradiente ese que ten, é dicir, para que a xente o entenda un pouco, imos colgar en redes sociais o debuxo deste señor, é moi complicado de entender, pero xa dixen. nunha É un esquerda. collage, perdón. É un collage. Un collage. Vale, é un collage, pero que faría, por exemplo, alguén de terceiro de GB para os de Bupeco ou de terceiro de primaria para os de TikTok. Vale. Quero dicir que ten un folio tamaño A3, entón Como a tres, é unha das- cartulina grande. Unha Perdona, cartulina grande, que vale. Investín aquí no. O que non entendo son os corchetes de arriba. Porque eu... que ten un En plan, bueno, vamos a facer un gradiente. Era para o título da sección. Claro, ten uns... A ver, para a xente da radio que non se está enterando de nada, no que era cartulina, acaba de dicir Fran Rodríguez, acaba de aludir aos corchetes que aparecen, obviamente, a dereita e a esquerda, pero non hai nada dentro, e cando dentro dos corchetes ou hai letras ou hai números, pero aquí non hai nada. Entón está dicindo el que é para poñer despois o título da Mira, de verdad, en la que me botes hoxe, ven que pasei. E despois, para que a xente o entenda, debaixo dos corchetes eses misteriosos Valeiros. que eu creo que son ao final un número de maxia, pero esta é a miña impresión, está unha foto moi pequeniña de George Michael, Bu pecou, pon Bu para arriba, cou abaixo. E na dereita do cartulina está a fuego e pon TikTok. Tamén teño que dicir que Fose equiparable unha titulación académica a unha aplicación. teño que dicir que contado perde, Sí. Contado perde. No, está gañando, creo. Creo que os da radio empezan a rirse agora. E logo, entre Bupecou e George Michael e TikTok Hai unha cicatriz. hai unha cicatriz, efectivamente. O sea, é un híbrido entre unha cicatriz e unha regra de 10 centímetros, pois aí está o contexto. Ya vaya de centímetros, bueno. E agora podes continuar, por favor. Canto tempo temos? No, aínda tes. Vale. Imos a facer a... Mínimo ata xuño que a firmamos. a segunda proba. Sí. Pues isto sí que vai a ser un... Porque xa... Pero hai máis. Pero xa foi a primeira. A primeira era de Juan Pardo. Xa vai por aquí. Vas por aquí, Marta. Pero cal é o criterio que segues ti para clasificar? O meu... Ah, vale. Claro, Sí, sí. home, o ano pasado xa dicía eu, para arriba ou para baixo. Sí, sí. Vale. A ver, despois, tiña por aquí unha... O caso é que non, é que a xente da radio non A sabe, ver, pero vai teño- sacando rotuladores que cun negro teño. non debuxou No. nada. Teño, mira. E agora ten unha No, ahora. Hostia, é Hola, que Pelín, pensando despois igual, bueno, igual. Sabes que ahora tamén levase moito de poñen unha foto
e di quen son estas dúas personas. Son respostas incorrectas. Ah, vale, ben, ben. Ben. Esta entendíchela, non? Sabes ou non? Isto empezo a entender o concurso. A ver, eu vou te ensinar unha foto Sí. e ti non tes que dicir podes Quen non son. Quen non son? A quen se parece ou quen che boca a ti, por exemplo, non? Vale. Podes participar os demais tamén, Vale, vale. todo vai a axudar a Marta. Entón temos unha foto de a película Toro, creo que Toro. Toro de Benicio del Toro. Ah, no, xa sei. de Tosar e de Mario Casas. Sí, vale, son xa os entón- dous os que saen aí. Vale, Claro. eu xa sei quen son. Vale. Espera, amosabo a cámara de todos os Sí. sitios imos colgar. Sí, mándoche todo. non te Porque aquí preocupes. hai un despliegue de medios. Sí. O sea, isto é impresionante. Ti Que tes- grafismo, que a quen te lembra esta xente? Pepe, diti para... Pues mira, está claro que son Nicolas Cage e John Travolta en Face. Totalmente, Nicolas Cage e John Travolta. Podrías... no, aquí parece tosar moitísimo a Nicolas Cage, Por eso Gústame, dicen vale. Nicolas Cage e John Estos son Travolta un en Face. pouco torrente. Torrente. Eu vexo un pouco torrente. Torrente, bueno, vale, vale. sí, vale, E Mario Casas quen é? O outro... Como se chama? O pequeniño que se Javier move tanto. Cámara. Non, digo, Por exemplo, se Torrente sí, pode ser. pode ser. Javier Cámara pode ser calquera de outros sidekicks que tiña Ai, que bonito. Torrente. Sidekicks, vale. Sí, Torrente, sí. non? Pode ser- Torrentiniano, vale. A ver, por volume da foto non me sae Gabino Diego, saeme máis que Javier Cámara, Sí. non? Torrente, Sí, Javier Cámara. Vale. Ou Ah. Paquirrín. Vale, Torrente Paquirrín, cuidado que Mario Casas Paquirrín, ¿no? Estás Sí. me dicindo, vale. Torrente Moi ben, Paquirrín, moi gústame ben. moito. Anda xa máis hacia Truenito por aquí, por esta zona. Por aquí, Marta do Viro. Estás como por aquí por unha nebulosa hacia aquí. está chegándose segundo esta di zona. RQR está chegándose máis xa ao TikTok. Estás achegando, Sí, estás estás achegando o TikTok. Está E en- agora, sí. seguinte pregunta, Es- segunda proba. Está ul- en sete máis para Sí. TikTok que antes. Antes estaba en última dous. proba. Esta vai che gustar. Hai un xogo agora As que outras no. hai un xogo que se leva moito agora que é o Among Us, que diremos para nós entre nós, Entre nós, que é Among como unha Us. nave, ¿no? Entón, nesa nave hai un impostor, un asasino e o resto son tripulantes. Entón, imos facer un Among Us, pero Entre nós. analóxico entre nós. Moi ben. Entón, a ver Está saíndote unha Unha sección sección. radiofónica, pero igual no. vexable, Pero como que no, comentario, Como que non? Sí, sí. charla... Bueno, entón, vou repartir uns papeliños de Radiofónico, todo, papéis, no, fotos. No, pero no, porque cada un xa veredes, vai vos gustar, Sí, tranquilos. claro, eso está claro. Vos confiade en min, seguídeme. Bueno, eu levo 4 anos, Aquí estamos, amigos, imos repartir os papeles. Veña, vai repartir papéis. Por aquí... Non podedes dicir que sodes, De novo teño a impresión de estar vendo Tenet. Outro para Marta do Viro, outro para Carlos e outro para min. Que, por certo, non Origen. dixemos nada do outfit que leva hoxe Fernando Requerre, pero repite bañador Estou da semana sudando moito, pasada. Sí, Vale, eu toma. xa sei o que son. Vale, entón, agora... Vai ser difícil isto, Sí, sí. Tedes que pensar a quen se sodes o asasino, tedes que pensar a quen mataríades, vale? Sí. Escribirlo. Sí. Xa podería haber dado papel antes, pero escribirlo no papel, Si somos o asasino. se sodes asasinos, poñedes eu mato a tal, Vale. vale? Perdón, Sí. está repartindo papéis Está- dunha folla impresa, non? Sí, sí, sí. No correcto. guión da semana pasada. No guión da semana pasada. Mira, pero non temos con que Ahora sí escribir, que tedes, ahora doucho. Espera, non te preocupes. Vale. Entón, ollo, é que isto é unha locura, unha tolemia. Mira. No. Entón, vos escribides a quen matades, vale? Ti tes aí, Carliños? Sí, eu teño. Teñes para escribir, Sí, vale? ese non escribe ademais, Este non escribe, vale? Entón, nese papel escribides se sodes asesino a quen matades e se non podedes escribir o que segundo o voso papel na historia, porque no papeliño tedes unha cousa que sodes, asasino ou outra cousa, podes o que poñedes o que faríades. Vale, perfecto. Na nave. Isto está moi ben, eso está moi Bien. Bueno, pois para a xente Vale. da radio acaba de entregar Vou- uns papéis. O boli, sí, Con- creo que non escribe. Ah, que non escribe. Eu xogo tamén, porque claro, non sei de que vou. Ah, vale, Estamos, vale, moi ben. vou contar. Están escribindo para xogar o xogo este tolo que me inventei eu, que non ten moito sentido. Vou ver que son eu. Cando A ver. escribes, pechas logo ou como vai? Si, pechades e O dados asasino min. vai matar alguén? Sí, o asasino ten que matar a alguén. Vale, moi ben. Moi ben, estamos Moi ben. escribindo a ver que mata. Está describindo. Isto é moi radiofónico. No, pero eu din varios papéis, profesiones que poden sair dentro da propia Correcto, da sí, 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 trama, sí, ¿no? sí, sí. No, o papeliño agora rápido, moi rápido o papeliño. Dádeme o papeliño.
Toma, o Entón, papeliño. agora, ven, papeliño para aquí. Papeliño para aquí. Moi ben, moi ben. O mellor por internet gana o xogo, pero pero en analóxico podedes flipar, Extrañame que A ver, sexa xa mellor en estamos. internet que aquí. Xa estamos, Estamos preparados. Atención. Está recollendo. Entón, segundo que fixo cada un, vos ides ter que adivinar quen é o asasino. Moi ben. E en función de como se comporte Marta, doulle unha puntuación. Moi ben. Todo moi claro. Está, eu creo que claro, está. claro. Vale, Todo moi claro. vemos aquí. Sí, por exemplo. A primeira persoa de... Es que ao final está guai, Sí. Robaría dentro dunha nave espacial o códice calixino da Catedral de Santiago. Ben, este non é o asesino, claramente. Vale? Vale, ben, ollo. Sí, eso A ver. que di un. Vale. Un di que dentro desta nave roubaría o cáliz. Porque estamos todos nunha nave, non? Nunha nave. Outro non entendeu o xogo. Outro non entendeu o xogo e puxo RQR. Pero vale? Me vale? Ou igual, bueno, se non hai ningún máis é o que mataría. Pois non entendo por que non entendeu. Non? Despois outro que debía ser o cociñeiro. No, o cociñeiro fixo tortilla francesa, que isto mola porque va a comer. Ah, claro, porque agora estou empezando a comprender. Claro, cada un fixo o seu rollo. Porque podía facer tortilla francesa para decorar, pero non Claro, fixo claro, para comer. Vou facer que eu escribín algo tamén. Sí, sí. Eu era charcutero, tocoume charcutero. Ai, merda, non podo decir. Bueno, é igual. Madre mía. Eu cortei salchichas na nave de nodriza. Sí. Un momento. Para facer coa tortilla francesa. Mira. E alguén máis contactou coa víctima para que nos diga o nome do asesino. Ajá, tipo medium. Porque había un que era medium. Ah, Mira que vale, listo vale. foi. Claro, claro, claro. Entón entendo que RQR era o morto. Sí, Ajá. pues Vale. na RQR estás. Estou morto, Bueno, xa non... se ti entendiches... Lamentablemente xa non podo falar máis. E agora, entre vos tedes que adivinar quen foi o asasino. Veña, a falar, veña. Ah, entón nos agora temos que Tedes que tentar adivinar saber... quen é o asesino. Pero temos que preguntar Podedes ou como podemos claro, adivinar? podedes preguntar entre vos. Veña, preguntade vos cousas. Carlos, que estabas facendo ti, por exemplo? No, nave nodriza. Tentando entender de que ya... É sospeitoso, é sospeitoso. Home, Carlos é bastante, sospeitoso. bastante. Fran, que estabas facendo ti no... Pero teño que responder a verdade ou calquera cousa. ti tes que se eres o asesino, intenta que non che pillen. Eu estaba facendo Que tortilla non che pillen, francesa. guapo. Mira, este di o que escoitou antes, igual é o asesino. Claro. Entón, chas. Marta, ti que estabas facendo? A ver. Eu estaba... Eu estaba lendo o horóscopo nunha revista. Ajá. Porque ela pensa que claro. a min pareceme todo sospeitosísimo. Eu creo Vaya que fuches ti. Creo que foi RQR. Pepe. Eu estaba cambiando uns fusibles. Pepe xogou o de verdade, Claro. Estás facendo unha misión. Solo digo que hai aí unha referencia a unha persoa relacionada co mundo da electricidade e da electrónica. Moi ben. Porque non pillaste esa referencia do Códice Calistino da Catedral de Santiago. Seguro que era electricista. Agora a sección vai collendo sentido. Vaya. Sí. E cando acaba a sesión? Tens que votar. Tens que votar quen crees que é o asesino. É que xa casi vai ser a No, unha. en alto. Ah, en alto. Moi rápido. Eu creo que o asesino é Marta. Eu penso que o asasino é Carlos. Opa, aí hai mal rolliño, Sí. Fran? Eu penso que o asesino é Marta tamén. Eu creo Pepe? que o asesino é Nicolas Cage. O pelo de Nicolas. Sí, o pelo de Nicolas Cage. No, pero non vale, tes que Non vale? Non vale, tes Eu que creo que dicir é Fran, o asesino. Fran. E E ti? agora eu non podo. Ti Estou morriches. morto, claro. Ah, ti non podes votar. Entón agora eu creo que Marta, Sí. si é asesina, Sí. vai caer directamente a Dylan. A Dylan, ou se vai ser Bubco. Vai ser Bubco. Agora entendín a sección. Claro. Pero Por fin. se enganou a xente, entón, pois, vai para arriba Patronito. Ou seja, que se ela é asesina, morre. Vai Que para... Bueno, Marta, ti... Marta do Viro. Ti que eras? Pois a ver, como ben dixeches antes, eu estaba lendo o horóscopo e hai unha persoa aí que quería contactar de algún xeito coa víctima para saber
quen era o asasino, eu era unha medium. Opa! Entón non era para arriba, truenito, TikTok. Toma! TikTok, enhoraboa. Pero o asesino era eu, ademais. Era así? Que Toma máis, toma que acertei eu. Acertou. Nada, Vamos. Foto de Marta do Viro aí en TikTok. Foto de Marta do Viro. pásame o rotu, pásame o rotu. Esperade que falta resolución. Claro, agora, eu collo. Ali, debaixo de Pepe. Bueno, pois en Marta do Agora, Viro... eu quedo aquí, se me Sí, permitides. sí. Quedo dibuxando a Marta do Viro. Aquí vou facer unha rayiña, aquí Sí. na cicatriz. Na zona máis próxima ao nocello. E isto quere dicir que Quero Marta do unha- Viro... quero unha Marta do foto Viro eu está aí, aquí. Marta do Viro está aquí. Vou a Sí. dibuxala. Así. Está aquí, quere dicir a dereita. A dereita, ao lado de Truenito. De os Truenito, ollos. e polo tanto, Marta do Viro é Guapa tiktoker. firma. É tiktoker Marta do Viro? Non chegou a Truenito. porque Pero é Truenito- casi Bueno. tiktoker. No, a Faltou Truenito, me dixeches que Mario Casas era Paquirrín, aí baixaches. Mira. Entón, Marta do Viro, Sí. a camisiña. Vale, bueno, mentras vai pantalón. Vale, mentras vai debuxando, xa logo senón M. punto. temos que punto. temos que abrir un ad free show ou algo así para que todo isto xa podamos colgar no ad free show para que o Vale. vexan. Gustouche a sección? A mí me pasei no fenomenal, Bueno, esperemos que o resto da audiencia teña entendido a metade do, Sí, home, por do Dios. xogo. Un forte aplauso para o que sexa para Fernando Requerre. Bravo. Gracias. E imos cumprir o soño de Marta do Viro porque é o momento de facer o que toca, que é interpretar esa escea de como era? Kill Bill. Iso, Kill Bill. Entón, teño aquí, creo que tedes aí detrás xusto deixivos uns guións. máquina de Kill Bill. Imos dicir que Marta do Viro pase, por favor, ao sitio onde está agora mesmo Pepe Capelán, por favor, Pepe, deixelle o sitio a Marta do Viro porque bueno, están frente a frente, non pode ser, pode servirnos así. Sí, para que se están miren, fronte a fronte, sí, efectivamente. vale, pues xa non marcho Entón de aí. vou chegar porque a escena é a escena da katana, a escena onde realmente Cando está co tipo que fai as katanas. efectivamente, cando está cortando aí O Hattori sushi. Hanzo. Hattori Hanzo. Pero eu non teño o guión ainda, Sí, pero está detrás. Dixenche, tes un guión Foi o detrás. que rompeches para facer o rollo este todo. Ten Está aquí, outro está aquí. ali Marta Boroviro que o ten detrás Capelán porque en principio ia estar ali, pero non, pásanos. Aí está, perfectamente. Entón vou contarvos que neste sintes, nesta estea, está Uma Thurman fronte ao actor que fai de Hattori Hanzo, que neste caso Fernando Requerre, que está cortando sushi, creo. Entón ti estás cortando nestes intres sushi con un coitelo e Marta do Viro senta frente a ti. Estamos cumprindo o soño de Marta do Viro. Os efectos especiais son Porque o pescado froito ainda está vivo, esos son as agallas do peixe. que Xa, de me Fernando di conta, Requerre. Xa me di conta, sí. Todo isto tedes que facelo cun rictus serio e con moi paseniñamente, porque Kill Bill, esta estea, non duraba moito, duraba un minuto, pero era como moi intensa. Vale? Hai unha parte tamén, hai que dicirle á audiencia que hai unha parte de diálogo en perfecto xaponés que terán que eles realizar, vale? Chupao. Vamos a lo. Kill Bill by Marta do Viro e Fernando Requerre. Pero non me das a acción. Acción. Akebe no Okinawa. Veño ver a un home. Ah, sí? Un amigo en Okinawa? Non metas morcillas, respeta o texto, por favor. Non de todo. Oh, non é amigo? Non o coñezo. Ah, non? E quen é? Se podo preguntar. Hattori Hanzo. O xaponés deixa de curtar o sushi e alza a vista, que ata estes intres estaba ocupada no sushi, e mira a Marta do Viro. Hattori an negritanko. Yon tuka. Nasibote. Non yaku kakun desu ka? Kyuntairo semi tairukan. Deben ser enormes ratas para precisar o aceiro de Hanzo.
enormes. Qué bonito. Bravo. Pelos como escarpias. Que hai que decir un pouco que Hattori Hanzo ao final pasouse a Unión Soviética. Ruseu un pouco ao final Hattori, pero bueno. Sí, foi máis ben o Ninja Hattori máis que Hattori Hanzo, pero aí estivo. Grazas, Marta do Viro, esperamos Grazas a vos, Dios, cantos regalos hoxe, mi madriña. ter cumprido o teu soño, máis menos. Moitísimas grazas por estar aquí. Gracias. Seguimos pendentes do que esteas facendo, sabes que Por favor. tesnos aquí para o que queiras, cando teñas calquera bolo ou calquera cousa que queiras da que queiras informar, xa sabes onde estamos, escríbesnos, nos Se preciso un sofá no que dormir tamén. Por favor, vamos, pero aínda que sexa Sky, pero está sendo Sky do bo, está sendo ben Totalmente. rentabilizado. Comodísimo. Imos despedir a Marta do Viro. Moitísimas grazas por estar connosco durante estas 3 semanas. A semana que ven volveremos, pero antes de marcharnos hai que dicir que Alejandro Martínez Pines estivo nos controis técnicos, Fran Rodríguez na dirección de contidos, aí están Pepe Capelán, Fernando Requerre, estánme nestes intres deixando un pouco de espazo porque imos rematar co trío de Jack, pero xa que estamos con Quique e con José, que levan aquí 3 semanas, se vos parece, vou ir un momentiño ata ali porque quero facerlles unhas preguntas e imos pechar con eles cunha interpretación, creo que hoxe, do Drive My Car, impresionante, pero agora falamos con eles. Un gran aplauso para el trío de Jack. Vamos para lá. Están dicindo do trío de Jack. Imos palou, porque vou para aquí. Estou, xa sabedes, pois cruzando este inmenso plató no que imos facer polo menos o primeiro trimestre do como que non da cuarta tempada, imos facelo aquí. Construímos isto, como podedes ver, isto todo de pladur, pero está construído ex profeso para a cuarta tempada, agardando volver outra vez a ter público en directo connosco, cando as cousas agardemos que vaya mellor, pero temos connosco o mellor grupo que pode comezar o noso programa, que é o trío de Jack, que son 2 tipos. Isto, se non pode ser mellor, que imos facer. Quique, José, benvidos o como que non, como estades? Gracias por invitar. Nada, grazas a vos, porque estamos aquí, estábamos, xa vedes, todo o mundo disfrutando da música a pasada semana que inauguraron a tempada e hoxe repiten, van a estar connosco tamén a vindeira semana, pero por se alguén está escoitando desas millóns de seres humanos que nos escoitan a través da Radio Galega, do podcast, do videopodcast, que é o trío de Jack, por se alguén non ten claro que é este grupo. Bueno, pues el trío de Jack es básicamente un grupo de versiones al no uso. Venga. Vamos, o sea, hacemos versiones, pero como nos sale a nosotros de los aparatos. Se cando digo que son o grupo tal para estar no como que tal cual. Aparte, Carlos, ya sabes, somos un trío, pero en realidad somos 2, ¿no? O sea, es una cosa un poco... Somos unha empresa de demolición musical. Moi básicamente. Bueno, pero ademais sodes un trío de versións, pero de versións reais, porque facedes versións dunha canción que xa existe, a semana pasada comprobámoslo co Staying Alive, que destes un xiro lo destrozamos totalmente. Non, é outro, bueno, non. A min dixome unha vez David Amor que non diga isto. Entendes? Que non vos botedes para baixo vos mesmos, que está moi ben. Hoxe que imos disfrutar con vosco? Pues aún non lo sé, que vamos a hacer, José? A ver. Pois seguramente vamos botar outro clásico dos 60 que Noites de Blanco Satén, dos Moody Blues. Nights of White Satin, para os de francés, que nos están escoitando. Exactamente. Que hai moitos que están... Bueno, como tedes previsto o futuro? Xa sei que agora mesmo está a cousa complicada, pero volvestes outra vez, non, a esta formación, un pouco buscando que cando as cousas empecen a normalizarse, volver a tirar para os bares. Al fin y al cabo la música es un poco como el primer amor, ¿no? O sea, nunca se olvida y siempre está ahí y esas cosas, ¿no? Nos echábamos de menos y dijimos, bueno, pues vamos, ahora que está la cosa jodida es cuando vamos a volver de verdad, ¿sabes? Para pelear. ¿O no, José? Sí, cierto. Bueno, que... Y bueno, así a corto plazo, pues no se puede tampoco programar mucho, los bares ya sabemos cómo están, las fiestas, pues igual. Bueno, pero con de todos os sitios, e ilusión. Claro, hai moita xente que nos escoita, moitos amigos que teñen xa este nome, el trío de Jack, que podedes buscar, supoño que en redes sociais, estades, nas nosas redes sociais tamén imos poñer xa ligazóns para as vosas, para que a xente entre e imos poder desfrutar do segundo
tema que van tocar nesta cuarta tempada do Como que non. Hoxe xa case non despedindo o setembro, pero xa estamos achegándonos ao final. É o que ten, o tempo é inexorable. Non parece, eu diría, pois parece que estamos empezando o setembro, pero non, xa estamos case no final. Son cosas que pasan na maxia da radio, amigos e amigas. Nos imos marcharnos, xa sabedes, todo o equipo completo do Como que non. Ata logo, vémonos ao vindeiro luns e marchamos porque case xa é a unha. Pero non imos deixarvos en desfrutar dos sons de El Trío de Jack. Asked that girl what she wanted to be. She said, baby, can't you see? I wanna be famous and start on the screen, but you can do something in between. And baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. Then maybe I love you. Told that girl that my prospects were good, and she said, baby, it's understood. Working for peanuts is not very fine, but I can show you a better time. And baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. Then maybe I love you. Beep, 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 yeah! Drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. Then maybe I love you. I told that girl I could strike out awake, and she said, baby, I got something to say. I got no car and it's breaking my heart, but I got a driver and that's a star. And baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. So maybe I love you. Beep, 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 yeah. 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 Fuerte aplauso. Grazas, grazas.